non estamos contidas no texto desta lei. Non foi sequera admitida emenda que pedía feminizar o texto, que se refire todo o rato aos pacientes, aos beneficiarios, aos cidadáns, aos responsables das institucións sanitarias, aos médicos de familia. As mulleres non aparecemos no texto, continuamos desaparecidas para a xustiza, que é unha auténtica vergoña en pleno século XXI. Señorías, hoxe dase un paso máis cara a privatización da nosa sanidade pública, porque hoxe vai ser aprobada nesta Cámara esta nefasta lei. E porque a partir de hoxe a sanidade privada vai poder competir coa pública, porque imos ter que dedicarle ás empresas que especulan coa nosa saúde grande parte do noso orzamento sanitario. Hoxe un día negro para a sanidade de Galicia, e isto é así porque a maioría do Partido Popular goberna impoñendo a súa ideoloxía, impón porque non escoita a maioría da comunidade que lle dixo que esta lei era legislativamente de baixa calidade e socialmente de baixos escrúpulos morais. Dixéronllo todos os partidos da oposición. Todos presentamos emendas á totalidade, algo que xa debería facer de reflexionar como van, por que camiño van, e si toda a oposición está de acordo en que esta lei non é viable, deberían reflexionar e modificar o seu texto. Presentamos tamén, ante desprezas anteriores, emendas parciais que tratasen de mitigar a desfeita que vai a producir esta lei, pero tamén foron desprezadas. Apenas aceptaron unhas poucas, en concreto, só dúas de Alternativa Galega de Esquerda, que obviamente non modifican o corpus ideolóxico desta lei. Son claramente de carácter pois, técnico ou apreciativo. Non existiu ninguna negociación que rebaixase de alguna medida o carácter privatizador desta lei. Non nos deron sequera a oportunidade. Desoíron tamén os sindicatos presentes na sanidade que lles indicaban que esta lei era unha barbaridade e querían afondar nas desigualdades sociais e na privatización da sanidade. Desoíron tamén as recomendacións no mesmo senso dos colexios médicos, dos colexios e asociacións de enfermaría. Desoíron incluso o propio Consello Económico Social que lles advertía dos perigos desta lei, os que logo me referirei. E en resumo, unha lei tremendamente impopular que non reclamaba ninguén e a todas luces innecesaria neste momento, incompatible claramente coa viabilidade da sanidade pública como aferramento de dereito social e vertebrador e xurídicamente, ademais, unha amalgama de textos. E isto é así porque, como xa expliquei na miña intervención na comisión, e agora repetirei, a función exclusiva deste texto é o favorecemento do negocio das empresas privadas da saúde. Evidentemente, como isto causa rexeitamento social, o que fixo o goberno foi rodear ese corpus ideolóxico con outras medidas sacadas de outros textos legais para adornar e ocultar a finalidade implícita desta lei. E unha vez máis o intento de vender o seu produto. Que fan os expertos de marketing? Pois obviamente rodearlo de cousas supostamente positivas, crear unha suposta necesidade dun produto que neste caso é esta lei. Trataron de adornalo dicindo que regulaba o dereito a segunda opinión médica, o cal non é certo, porque isto xa estaba feito. Dereito que xa estaba regulado polo Decreto 205/2007, polo que se regulaba a segunda opinión médica no sistema sanitario público galego. Vostedes non só copiaron o texto do decreto, senón que restringiron dereitos contidos no mesmo, como recoñeceu o propio CES. Vostedes recortan os dereitos dos menores de idade que antes tiñan que ser escoitados para tomar unha decisión sobre a segunda opinión e agora xa non. E recortan e limitan tamén o dereito ás persoas con enfermidades graves de causa hereditaria claramente definida. Non sabemos se desgraciadamente isto último ten algo de relación co tema do aborto. Co cual esta lei non só non mellora dereitos, sino que ademais o recorta e ademais abraza a súa posta en funcionamento a un regulamento posterior sine die. Pero continuamos. Di o goberno que esta lei garante tamén o dereito ás instruccións previas. Este dereito tamén xa estaba regulado. Nesta lei pasan supostamente de garantilo no artigo 20 a no artigo 23 abrazalo ata a creación dun registro de instruccións previas que permita acceder o dereito. É dicir, nada, absolutamente ninguna mellora. Consentemente informado tamén xa estaba regulado na lei 3/2001 modificado pola lei 3/2005. É dicir, non engaden absolutamente nada.
E, en resumo, respecto aos supostos dereitos contidos nesta lei, resulta, como dixen, unha amalgama de outros textos legais absolutamente innecesaria. Unha clara maniobra de marketing político para ocultar o importante desta lei, que claramente a privatización paulatina da sanidade, a lo menos daquela parte que lle rendible ás empresas. Fundamentalmente, en que se basea esta aseveración? Na imposibilidade de incumplimento dos plans fixados nesta lei, como temos atención máxima. Actualmente contamos cuns prazos de 180 días para consultas e intervencións cirúrxicas, que obviamente xa non se están a cumplir. E aínda que agora mesmo xa non se cumple, o Partido Popular introduce nesta lei 60 días para as cirurxías e 45 para as consultas. Algo claramente incumplible co panorama actual e no escenario de políticas neoliberais e de recortes sobre o noso sistema público de saúde. A señora Margarita Prado, directora de Recursos Humanos do Sergas, recoñecía fai pouco que ao menos en 2010 se tiñan xubilado 500 médicos e médicas, que obviamente non se están a repor gracias, entre comillas, a súa tasa de reposición do 10%. Só en 2013 se xubilaron 256 facultativos e facultativas e se calcula que para 2015 o persoal médico se terá reducido en 600 profesionais. Esa é a política do Partido Popular, a desmantelar, obviamente, a nosa sanidade, comezando polos recursos persoais. E aínda así, vostedes, señora conselleira, tivo desfachatez onte de sair dicindo que había que repensarse cubrir cada praza de medicina. Dende logo, debería de darlle vergoña cando as listas de espera oficiais aumentaron no último ano preto dun 8%, 2.791 persoas máis agardando seren intervidas. Cando continuamos sen coñecer as listas de espera non estruturais, que probablemente doblen este dato. Cando en consultas e probas só se contabiliza a primeira visita e temos demoras absolutamente insoportables. No meu centro, señora conselleira, que é o Hospital do Meixoeiro, hai un ano de demora solo para facerse unha resonancia magnética e ata 5 ou 6 anos para intervencións cirúrxicas de traumatoloxía. Como nestas circunstancias vostede pode insinuar que sobra persoal médico? Eu, de verdade, reitero aquí dende aquí a miña petición de dimisión desta conselleira por a súa incapacidade de xestionar a nosa sanidade pública. E o resto de persoal da sanidade corre a mesma sorte. Baixas que vostedes non cubren, subilacións que se aceleran, prazas que se amortizan e perdemos persoal a pasos axigantados. E agora pretenden sacar unha miseria de 125 prazas de enfermaría. Están vostedes liquidando a nosa sanidade pública. E con ese panorama, pretenden vostedes acortar os tempos de espera. É absolutamente incompatible cos seus recortes. E xa lle indicou tamén o Consello Económico e Social, que lles dixo, e leo textualmente, a magnitude do compromiso de reducción dos prazos de atención fai que non sexa factible a súa consecución, mesmo a medio prazo, según a importante inserción de recursos no sistema económicos, técnicos e humanos. Evidentemente, incompatible cos seus recortes. Pero iso, vostedes o saben, é realmente esa é a finalidade. Porque a lei, o que nos di, é que se non nos chaman pasados estes días, cousa que é bastante probable, nos chamarán para ofrecernos outro centro, público ou privado. E o CES di, o texto que se presenta, ditame, trae consigo un cambio cualitativo no actual modelo sanitario, impulsando un sistema mixto caracterizado por unha maior presenza da provisión privada. O dinero xa non falla nin que digámonos aquí. O que se vai producir é claramente o trasvase continuo de pacientes da pública a privada e con isto un trasvase tamén dos fondos da pública a privada. A descapitalización da sanidade pública para engorde dos negocios das empresas que viven a costa da saúde da xente. A propia Xunta o ratifica porque non presenta ninguna memoria económica e o justifica cun amago de memoria que di literalmente isto. O orzamento asignado correspóndese co dedicado aos programas de autoconcertación, así como os convenios con concertos sanitarios. Pero nada é privatizacións, esa é a súa política. Xa vin vostedes moi claramente, estes prazos se van cumplir exclusivamente coa sanidade privada, que son eses centros concertados que obviamente son empresas privadas. Obviamente estas empresas aplauden coas orellas, pero claro,
no llevan coller todo, llevan coller os casos ou os procesos de saúde, como os chaman vostedes nesta lei, que lle sexan máis rendibles economicamente. As intervencións con menos estancia, as menos complicadas, en resumo, as que son economicamente pois, productoras de maiores beneficios. Iso vai causar, evidentemente, que a pública se quede o máis complicado e que o que máis recursos consume, os crónicos e as intervencións máis custosas. O desvío de orzamentos para a empresa privada vai producir unha progresiva perda de recursos na pública que cada vez se vai quedar máis atrasada, máis pobre e vai significar que nuns anos a existencia poida chegar a ser algo residual como elemento de absorción dos casos que xa non quere atender a privada. Polo tanto, un auténtico espolio a nosa sanidade, un de tantos dos que vostedes están a practicar, un de tantos dos que vostedes teñen xa en marcha. E para asegurarse, ademais, de que o roubo se comete con total seguridade, incluen vostedes unha medida coercitiva importantísima. Artigo 9. Perda da garantía, apartado C. Pérdese a garantía cando o usuario non opte no prazo establecido para efecto por algunha das alternativas ofertadas polo Servizo de Saúde para o efecto ou rexeite o centro ou centros alternativos ofertados. Vostedes se aseguran que as pacientes e os pacientes non se poidan negar a ir a un privado porque os ameazan con retirarles a garantía de seren atendidos en tempo e forma. Iso, señorías, chámase coacción e unha auténtica barbaridade nunha lei en termos sanitarios. Porque ademais, non só nos van poder ofertar ir a un centro privado, nos poden enviar a calquer centro público ou privado de toda Galicia. E obviamente non nos podemos negar. Dende logo, isto é prácticamente un canitadura, non ten outro nome, porque nos deixan vostedes sin capacidade de exercer ningún dereito. A este goberno, dende logo, pouco lle importa que as persoas teñan ou non capacidade económica e social para efectuar esos desplazamentos, por toda Galicia, se se poden custear as súas viaxes, incluso as estancias, se as precisan. Imagínense vostedes que se opera un menor ou unha persoa maior e o mandan a calquer punto do noso país. Imaginemos a 100 km da súa casa. E se a familia non pode custearse ese desplazamento, que vai pasar, señora conselleira? Van vostedes obrigar a ese menor ou esa persoa maior a estar sola ou solo simplemente por non ter recursos? Sos por non ter recursos. Esa é unha medida totalmente clasista e totalmente noxenta. Porque vai ser iso, ou se se negan, como xa expliquei, artigo 9, perden a garantía sanitaria. Co cal, ademais de privatización, medidas claramente discriminatorias coa clase obreira e con aquelas e aqueles con menos recursos económicos e sociais. Iso sí, para as elites o teñen todo asegurado. Porque se non se les oferta ningún centro para seren operados e operadas, van poder operarse nun privado, no privado que queiran, adiantando os cartos, e logo que tenemos que pagar todas e todos os cartos públicos. Evidentemente, iso solo van a poder facer as elites económicas, porque custearse unha intervención, dende logo, non está ao alcance de moitas persoas. Probablemente para algunas, se xa preciso ter os posibles económicos que ten o rei, porque unha operación de cadera pode valer uns 12.000 euros. E mentre ese señor se operaba pagando un pastizal nunha clínica privada, milleiros de persoas na súa situación en todo o Estado, tamén en Galicia, continúan permanecendo en interminables listas de espera. En resumo, xa vou rematando, que non me queda máis tempo, un auténtico roubo. Nos, por ese motivo, mantemos todas as emendas, porque non pensamos dar ningún paso atrás nesta lei que vai rematar coa nosa sanidade pública. O obxecto desta lei é claramente o desvío de fondos públicos á privada, e, polo tanto, unha privatización e instauración de medidas clasistas na nosa sanidade, na que rematará habendo, si clasistas deberían ler un pouco sobre iso, na que rematará habendo unha sanidade de primeira, privada para as elites, unha de segunda, para o grosso da poboación en centros concertados, e unha de terceira pública de calidade e residual. Estas son as medidas do Partido Popular que goberna contra as clases populares, contra a clase obreira e a favor das empresas privadas e das elites políticas.
Muchas gracias.